Bos días a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que paso xa a informarvos dos asuntos máis destacados que acordamos hoxe na Xunta de Goberno. En materia de medio ambiente, e cumprindo coa palabra dada polo presidente hai uns meses, imos reforzar o tecido asociativo que traballa nas reservas que xestiona a Deputación de Lugo, é dicir, Terras do Miño e Ancares Lucenses. Farémolo incrementando de maneira moi importante as axudas destinadas a estes colectivos no marco do compromiso deste Goberno provincial con estes espazos, co rural e, sobre todo, co medio ambiente. Neste sentido, hoxe damos un paso moi importante para poñer a disposición das entidades en ánimo de lucro de Terras do Miño Ancares Lucenses un total de 340.000 euros que se repartirán en diferentes liñas de axudas. Por unha banda, sacamos adiante as bases dunha nova convocatoria para financiar cun total de 150.000 euros investimentos que promovan a posta en valor do patrimonio natural, cultural e paisaxístico destes territorios. Serán, por unha banda, 100.000 euros para proxectos que se enmarquen na Reserva Terras do Miño e outros 50.000 para iniciativas que teñan que ver coa Reserva dos Ancares. Os solicitantes optarán a recibir unha contía de entre 2.000 e 12.000 euros, que servirán para a reposición de sendas e camiños, a conservación de elementos culturais e etnográficos como hórreos, pallozas ou muíños, proxectos que promovan a información e a divulgación do patrimonio das reservas como páxinas web ou aplicacións, ou iniciativas para o fomento do emprego e a produción local tradicional. Unha nova liña de axudas coa que damos un paso máis no desenvolvemento sostible da nosa provincia e na conservación e posta en valor das reservas da biosfera. Unhas axudas que poñemos en marcha co obxectivo de complementar as xa existentes nestes territorios. Pero, ademais, aprobamos reforzar económicamente, de maneira moi importante, a liña de axudas destinada a financiar as actividades impulsadas por estas entidades. Unha iniciativa que o ano pasado contou cun orzamento de 110.000 euros e que permitiu levar a cabo un programa de máis de 40 proxectos relacionados co lecer saudable e a educación ambiental. Este ano increméntase esta liña de axudas para as dúas reservas nun 72% ata os 190.000 euros. Neste caso, 120.000 serán para actividades que se desenvolvan na Reserva da Biosfera Terras do Miño e 70.000 para as actividades que teñan lugar na Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses. As bases que aprobamos hoxe recollen un ano máis o importe da subvención que será entre os 1.000 e os 7.000 euros para cada proxecto. Axudas que, como a liña de nova creación que vimos de explicar, irán destinadas a entidades asociativas sen ánimo de lucro que estean asentadas ou que teñan o seu ámbito de actuación no territorio das reservas da biosfera, tanto de Terras do Miño como dos Ancares Lucenses. O prazo para a presentación das solicitudes e para poder optar a estas axudas, tanto para financiar investimentos como para financiar actividades, será de 15 días hábiles a contar a partir do día seguinte da publicación destas bases no Boletín Oficial da provincia, que está prevista aproximadamente para mediados da próxima semana. Tamén en materia de medio ambiente, hoxe licitamos o expediente para establecer un novo acordo de custodia do territorio nas Insuas do Miño e nos Ollos de Begonte, espazos singulares propiedade desta Deputación Provincial de Lugo. Como sabedes, a institución promove este acordo como xestora das reservas da biosfera Terras do Miño dende o ano 2014, co obxectivo de mellorar o estado de conservación da flora, fauna e hábitats presentes nestas dúas zonas. Tamén para divulgar os valores naturais do entorno mediante visitas organizadas e campañas informativas e de mellorar o estado de conservación e de seguridade dos espazos públicos. O obxectivo desta licitación é o de seleccionar unha entidade que desenvolva esta labor por un período total de 4 anos, desde este ano, xa que logo, ata o ano 2029, cun orzamento de 100.000 euros. Cambiamos agora de asunto e deixando a un lado estes importantes temas medioambientais que se aprobaron hoxe, vamos a volver a falar de mobilidade unha vez máis. Se ben onte aprobábamos, o presidente anunciaba ese novo plan de estradas, que os 12 millóns se suman outros 3,5, hoxe aprobamos investimentos por case 3 millóns de euros para seguir mellorando a rede viaria provincial,
que, como xa saberedes, é a máis extensa de toda España, con 4.217 km de longitude. Hoxe licitamos novos proxectos para acondicionar dúas estradas ao seu paso polos concellos de Pol, Castroverde e Pedrafita do Cebreiro, cun investimento conxunto de máis d'1 millón de euros. Entre Pol e Castroverde melloraremos cun investimento de máis de 650.000 euros un tramo de algo de máis de 1,3 km do cinto comarcal. Trátase dun proxecto que, por cuestións alleas á Deputación e por causas da empresa que resultou adxudicataria no seu momento, vémonos na obriga de sacalo a licitación novamente. Os traballos afectarán ao treito que vai do punto kilométrico 106,5 ao 107,8. As obras consistirán na reconstrución da ponte que está situada no río Azúmara, na pavimentación con aglomerado en quente e, sobre todo, na sinalización da vía mediante marcas reflexivas brancas. Trátase dunha grande actuación de mellora en materia de seguridade para os veciños e veciñas que empregan diariamente esta estrada e, dende logo, unha verdadeira arteria de comunicación para a comarca de Lugo. En Pedrafita do Cebreiro, aprobamos investir preto de 390.000 euros na mellora de case medio quilómetro da Lupe 1301, a vía que conecta Seoane do Caurel co municipio montañés polas parroquias de Hospital e Vilela. As obras que se van a realizar entre o punto kilométrico 6,8 e 7,3 consistirán no ensanche da estrada ata os 10 metros, na drenaxe, no afirmado, na sinalización horizontal e vertical e no tratamento da paisaxe. Con este proxecto levamos máis de 1 millón de euros investidos na mellora e no acondicionamento desta estrada, que é unha das principais vías de comunicación da montaña. Seguindo con cuestións que afectan a mobilidade, adxudicamos outros 3 proxectos para mellorar as estradas nas comarcas da Ribeira Sacra, Lugo e a Terra Chá. En primeiro lugar, a empresa Ovisa encargarase das obras de acondicionamento da estrada que conecta Monforte de Lemos e Sober, a Lupe 3201, o inicio da vía nun tramo que comprende algo máis da metade do trazado desta estrada. O prezo da adxudicación é de 265.000 euros e ten un prazo de duración de 2 meses. No Corgo adxudicamos á empresa Francisco Gómez por algo máis de 200.000 euros a rehabilitación dun treito de 4 km da Lupe 2904 que conecta con Turiz desde a Nacional Sexta ata o Páramo no enlace da autonómica LU 4304. Unha actuación que virá a completar a mellora do firme que xa se realizou recentemente ao inicio da vía. Nos 3 primeiros quilómetros é o proxecto que se está levando a cabo actualmente é o que afecta aos quilómetros 3 a 9. A institución provincial leva investidos nesta estrada un total que supera o medio millón de euros. E, finalmente, entre os concellos de Cospeito e Vilalba, hoxe adxudicamos unha actuación para mellorar 8 km da Lupe 1702, que é a estrada que une a Feira do Monte con Fonte Fría polo Pino. A empresa que se encargará das obras será Cholo SL, cun prezo de case 400.000 euros. Este proxecto servirá para rehabilitar o tramo comprendido entre o punto kilométrico 1.385 e o 9.214. Esta actuación completa que acometeu a Deputación de Lugo ano pasado, o comezo da estrada, e que ademais é unha vía importantísima para a comarca da Terra Chá porque dá servicio directo a máis dun milleiro de habitantes. E, por último, na reunión desta mañá, tamén licitamos por máis de 1 millón de euros o contrato de prestación do servizo de conservación e mantemento da rede viaria ao seu paso por 9 concellos do sur da provincia. Monforte de Lemos, Bóveda, a Pobra de Brollón, Sober, Pantón, o Sabiñao, Taboada, Chantada e Carballedo. A duración deste contrato está prevista que sexa de 2 anos, prorrogable por outro máis. Nada máis pola miña parte e quedo a vosa disposición. Moitas gracias.